Bueno, boa tarde a todas e a todos, a quen estades aquí presentes neste Salón de Actos da Facultade de Química e a quen nos sigue por internet. Son Xen Barro, membro da Real Academia Galega de Ciencias. Non pode estar hoxe con nós o noso presidente, Juan, que debería de ser el quen fixese pois, esta breve presentación, introducción a este acto, pero creo que está conectado, polo menos eso foi o que prometeu. Así que debe andar por aí, debe de estar escoitándonos, non? Por suposto, quero saudar moi especialmente a decana do centro, que tamén é membro da Real Academia Galega de Ciencias, e que está aquí con nós, e agradecerlle a Jorge, cando tivemos a idea de sumarnos como Real Academia Galega de Ciencias a esta noite das investigadoras e investigadores, pensamos cal podría ser a iniciativa a desenvolver. Hai tantas, eso é moi importante, que é importante que sexan diversas, ademais, non? E nos parecía que, bueno, pues esta orientación, que quizás desafortunadamente pues, pode parecer original, por non frecuente ou por infrecuente, pero unha orientación que nos parece absolutamente imprescindible. Vostedes o xulgarán, non? Pero nos pareceunos eso. Pensando en quen podría pois, conducir esta sesión, este acto, pois, coincidimos en que Jorge seguro que non sei se é a mellor persona posible, pero dificilmente batible, ¿no? en este menester. Bueno, agradecer a todas as persoas que lógicamente van a ser as protagonistas e os protagonistas de hoxe. Aí con nos os presentará Jorge como Dios manda, non? Pero eu non quero ademais facer ningún tipo de spoiler, pero é inevitable que me refira ás persoas que están nesta mesa necesariamente. A María José e a Pedro, que son ademais membros da Real Academia Galega de Ciencias, a María Pontesa, como un servidor, e a Francisco, que está con nós e que ten unha gran virtude que é o máis novo de todos, non? Eso sempre é unha ventaxe. Bueno, simplemente, eu tan pronto remate, xa me vou para enfrente a disfrutar desta sesión, pero simplemente non podo evitar unha reflexión sobre o enfoque que lle queremos dar a esta sesión, non? A ver, vou dicir unha chorrada, unha obviedade. As científicas e os científicos, as investigadoras e investigadores somos persoas, claro está. Eso que é obvio, ás veces, inconscientemente, pois parece que non está presente, non? Nos medios de comunicación, non está presente, agás ao mellor, pois cando hai alguén que é absolutamente deslumbrante no seu ámbito científico ou tecnolóxico, e hai unha singularidade persoal que pois pode de algún modo ser atractiva para quen lee ou escoita ou ve o que se transmite a través dos medios. Pero a cotidianidade, a normalidade, as vidas, pois non afloran, non normalmente. E, sin embargo, non se trata simplemente de decir temos o noso corazonciño, que iso é unha obviedade, como digo, sino que o impacto que a nosa actividade ten nas nosas vidas persoais, nos nosos anhelos, nas nosas paixóns, nas frustracións, nos éxitos, ten unha repercusión moi evidente nos resultados, ten unha repercusión moi evidente na carreira científica, ten unha repercusión moi evidente desde un punto de vista colectivo no conxunto da sociedade, eso non cabe ningunha dúbida, non? E por iso é importante que teñamos presente isto, non tanto para xerar unha especie de empatía cas investigadoras e investigadores, porque non habría por qué, e non, dende logo, singularmente respecto a outro colectivo, pero sí porque, tendo o presente, seguramente podemos ir corrixindo certas disfuncións, certos problemas, certos sesgos, certas situacións que non son adecuadas nin desde o punto de vista persoal, pero tampouco desde o punto de vista profesional. E hai poucas, xa acabo, hai poucas profesións, é dicir, ser investigador e investigadora non é máis importante que ningunha outra cousa, pero ten singularidades desde o punto de vista do desempeño, porque unha desas tarefas ou profesións ou dedicacións que absorbe como casi ningunha.
Decir, prácticamente a vida das persoas que desenvolven investigación casi non se chega, non hai fronteiras nítidas entre vida, familia, amigos, persoas, porque sempre está rulando na cabeza pois esas cousas ás que nos dedicamos. Non? Por tanto, non é máis importante que nada, pero é certo que nas nosas vidas está máis presente probablemente que en moitas outras profesións. Eso, ao final, pois, significa que o impacto tamén na persoa é probablemente máis intenso que na media das profesións. Bueno, en fin, vamos a ver se temos ocasión, seguro que sí, de coñecer pois as persoas. Sempre lle digo aos meus estudiantes, nunca ningún resultado científico ou desenvolvemento tecnolóxico é máis importante que a persoa que lle deu a vida. Nunca. E, por tanto, coñecer as persoas pois, é saber valorar mellor os resultados. Nada máis, gracias Jorge, gracias a todas e a todos, a disfrutar. Bueno, moitas grazas, reitor. Bueno, profesor Senenbarro. Sempre será reitor. Sí, sempre será reitor. Bueno, boa tarde a xente que está aquí na sala da aula magna da Facultade de Química, esta excelente aula magna, e sobre todo creo que son máis de 50 persoas, polo menos hai un cachiño de 50, non sei cantas hai agora, conectadas a través de Zoom, para congregármonos neste acto que celebra a Noite Europea das Investigadoras e Investigadores, que é unha festa, non? Paneuropea da ciencia, hai unha efervescencia enorme por todo o territorio deste continente, facendo cousas semellantes a esta. Semellantes que non iguais, vou dicir por qué, porque como acaba de decir o profesor Senenbarro, eu creo que este acto ten un toque distinto. Eu levo moito tempo dedicándome a comunicar cousas de ciencia, e o normal é que se conte, pois, o mellor, pois, o que fai María José Alonso, o que fai María, o que fixo o profesor Pedro Marino, o que fai o mellor Francisco, pero hoxe imos falar das partes que están detrás. Eu, na miña experiencia, nunca vin un acto como este, non? Que tivera como obxecto falar das nosas intimidades. O título que lle puso o profesor Barro a esta sesión foi Sorrisos e Vaguas. Recordamos a famosa película de Hollywood, que era unha película pois, bastante simpática. O que imos contar hoxe, ao mellor ten máis vaguas que sorrisos, iso tamén non vamos decidir despois. E para falar diso, contamos con 4 persoas que representan estadios moi distintos da vida dunha persoa que se dedica á ciencia. Temos unha persoa que está empezando, temos unha figura emerxente, xa moi potente, pero unha figura emerxente, temos alguén que é referencia internacional, indiscutible, e temos alguén que ocupou máximos cargos na xestión e que ten unha visión xa pois, privilexiada, que é pois, a cúspide esa a que dan os anos. Non? E, polo tanto, van a dicirnos cousas que son moi distintas. Ademais, proceden das 3 universidades e dun organismo non universitario. Hai paridade de xénero, e ademais proceden de eidos do saber distintos. Non? Temos humanidades, temos ciencias, temos tecnoloxía, bueno, non sei se conto algo, mellor que me digo, tamén entro na parte de ciencias puras, vale? E vou nos a presentar a continuación. O primeiro é Francisco Rei Vizoso, que, como dixo Xenén, ten a gran sorte de ser o máis novo de todos os que están aquí, porque, bueno, é unha persoa que ven de pasar a fronteira dos 20 e tantos. É o que ten menos currículum, tampouco vou a entrar a ler os currículos, porque, por exemplo, o de María José levaríanos un cuarto de hora, entonces, como temos que respetar o tempo, vale? Francisco é sociólogo pola Universidade da Coruña, está integrado no grupo de investigación de interacción entre persoa e ambiente, dirixido polo meu paisano Ricardo García Mira, e agora mesmo están vinculados a tope cun proxecto Horizonte 2020, vale? Que está mirando o efecto da descarbonización nas sociedades europeas. Non? El
Posiblemente vai ser un dos que máis imos enfocar, porque imos falar de cousas, empezando por ti, San Francisco. Grazas por estar aquí. Temos tamén a María de la Fuente Freire. María de la Fuente Freire é xefa do grupo de Nanoncoloxía Terapéutica Translacional do Instituto de Investigación Sanitaria de Santiago, do IDI. Cofundou e dirixe unha empresa spin-off do Sergas e do IDIS que se chama Diversa Technologies. María ten unha carreira tamén moi distinguida, captou recursos en convocatorias moi competitivas, traballou con María José Alonso na súa primeira fase, estivo na University College London, tivo estudios postdoctorais, hoxe en día ten unha carreira moi consolidada, pero María está aquí, entre outras cousas tamén, porque foi un símbolo de moitas cousas que se falan neste país, polo menos do punto de vista teórico, pero que a veces se aplican pouco. Isto é o que a mellor tamén sacaremos no debate. Pero non vou desvelar nada, porque quero que ti que nos contes o que che pasou, porque é mellor que se ha contado pola tua propia boca. Temos a María José Alonso. María José Alonso é posiblemente a persona que menos presentación necesita aquí. Bueno, é aquí da casa da Universidade de Santiago de Compostela, catedrática de Tecnoloxía Farmacéutica, toda unha autoridade no estudo da liberación controlada de fármacos. De feito, tive un contacto moi estreito con Robert Langer, que é ese eterno candidato a Nobel, que en certo modo é o pai de toda esa tecnoloxía. Ela estivo con el no MIT a principios dos anos 90, ao igual que o seu antigo xefe, ten unha produción con un índice de H que é de 100 prácticamente, o sea, unha auténtica animalada. É moi complicado falar do currículum de María José, porque se te retrasas e te descargas un currículum dela de fai 4 meses, corres o risco de perderte 3 premios. E ademais, últimamente, non para de recibir, porque últimamente recibiu a medalla ao mérito da investigación do Goberno de España, unha ceremonia máis espectacular, estábamos en plena pandemia, eu acórdome de velo no telediario, estaba, ela, lógicamente, no candeeiro, porque está detrás dun dos proxectos de desenvolvemento de vacina, medalla Castelao, o premio Jaume I, un dos premios máis importantes de España. Acórdome que un dos membros do tribunal viñera xusto despois ao programa Conciencia, e destacara a valía da persona que ganaba. Esa persoa creo que era, como se chama? Richard Roberts, que foi o descubridor dos síntomas. Ela foi presidenta da Sociedade de Liberación Controlada de Fármacos, é editora das revistas máis importantes do ramo, e tamén ten unha parte institucional moi importante, porque no último mandato de Senén Barro foi vicerreitora de investigación e foi unha época na cal se cimentaron ou se fixeron os principais institutos de investigación da Universidade de Santiago, porque foi nesa época na que coincidiu no último mandato de Senén Barro. E por último, temos a don Pedro Merino, que é profesor emérito da Universidade de Vigo, catedrático que foi desa universidade no grupo de corrosión e materiais desa universidade, foi vicerrector da Universidade de Vigo, Con Domingo do Campo, sí. Con Domingo do Campo, na época de Domingo do Campo, efectivamente. Foi vicerrector primeiro en desenvolvemento e transferencia da ciencia, pero despois cambiara a Relacións Institucionais, e ese período tuvo que interrompelo, porque foi nomeado director xeral de investigación, que fora o último período de Fraga, acordas, non? Sí, xusto. Exactamente, non? Bueno, ocupou, foi presidente do Consello de Administración do CESGA, é dicir, unha vida inzada de responsabilidades, o cal fai que a súa testemunha sexa ainda máis importante. Bueno, xa me comín casi 10 minutos presentando isto, pero vamos a empezar falando en materia, non? Eu a veces penso que, claro, cando se fala dun sorriso e vaguas, poderíamos ter un sorriso e vaguas de todas as disciplinas, non? Eu falaba fai 2 días cunha amiga miña que é do mundo do dereito e decía, pois, se eu che contase os sorrisos e vaguas no mundo do dereito. Pero eu defendíalle que hai algo particular, que vou dicir eu, non? Que son parte interesada, pero
a sensación que a veces un ten cando vive dentro dos edificios nos que se fai a ciencia é que aquí pasa algo como os gregos cando pelexaron contra os persas, naquela famosa batalla na que 300 pararon a todo un exército persa, non? Sacrificáronse totalmente uns poucos para beneficiar a comunidade. E digo isto porque cando un empeza a ver estudos que falan das condicións dos primeiros na escala, que son os doutorandos, resulta que se encontrou nun estudo que o 40% dos actuais estudantes de doutoramento padecen ou padeceron unha depresión entre moderada e forte. O 80% síntese esgotado emocionalmente. Este é un estudo da Universidade Autónoma de Madrid, que é o primeiro que se fai en España deste tipo. O 35% deles padeceron ansiedade ou depresión. Un 20% deles tiveron que buscar asistencia profesional, psiquiatra ou psicólogo. E claro, un pode preguntarse, bueno, isto pásalle a todas as profesións que teñen unha alta formación, pero non, porque se fixo un estudo comparando con grupos de control. E comparouse o grupo dos doutorandos cun grupo de poboación xeral, cun grupo de traballadores altamente cualificados e cun grupo de estudantes. E a prevalencia dos síntomas que os investigadores usaban como síntoma de inestabilidade mental era do 32% nos estudiantes de doutoramento frente a unha media entre un 12 e un 15% dos tres grupos de control. Co cal, se a amiga de Dereito me está vendo, que saibas que parece que é algo particular da ciencia. Entón, a pregunta, para empezar a disparar, Francisco, empezamos por ti. Que está pasando cos actuais doutorandos? Realmente o cadro é tan deprimente como parece, porque eu teño que confesar que me enterei preparando esta mesa redonda. Eu non era consciente das cifras tan animais que se estaban producindo. Bueno, primeramente dar gracias a Real Academia, a Senén, a ti, Jorge, por esta oportunidade de poder falar un poquinho desta parte máis humana, ¿no? Das primeiras, neste caso, do que me toca, que son as primeiras etapas como investigador, ¿no? Nun grupo de investigación, neste caso, no grupo de investigación Persoa Ambiente da Facultade da UDC, da Universidade da Coruña. Eu creo que, bueno, hai nestas primeiras etapas, ou cando poquinho a pouco te vas familiarizando de como funciona a universidade, ¿no? Vas vendo un poquinho como, cando entras nesta primeira etapa como doutorando, se vas dando conta que entras nun mundo de alta competitividade, non? Que estamos falando anteriormente con Pedro e tamén con María. Entón, entras nun círculo en que o propio peso da presión que está por arriba de ti, e o propio peso da presión que parte de ti nesta primeira etapa, ¿no? de formación e investigación, pois sí que marcan un pouco ou afectan directamente a túa vida cotiá. Sí que hai procesos que probablemente que non nos demos conta, pero sí que vivimos etapas de estrés ou de ansiedade. Entón, hai que darse conta tamén que nestas primeiras etapas, ou cando estás empezando, no caso que acontece na miña persoa, é que sí que é algo que non é tangible, pero que sí que estás convivindo con el, ¿no? Directamente. Eu creo que un dos problemas ou un dos motivos que nos levan a vivir con esa ansiedade ou con esa cronificación desa ansiedade que pode derivar en depresións e demais, son esta alta competitividade e a necesidade de publicar para poder medrar e seguir avanzando no eido da investigación. Creo que son dos primeiros puntos a ter en conta cando falamos de ansiedade e depresión dentro da investigación dos doutorandos. Dende a miña humilde opinión e desde o meu punto de vista. Bueno, María, por ir por orden de idade, María, ti estás a medio camiño, non? Acabas de abandonar, bueno, agora xa é xefa, agora xa dirises a xente, pero esa que ten máis recente, non? O recordo da etapa de tese. Ti que tes que... Sí, bueno, a medida que iba falando el, fun así tamén apuntando unhas palabras, porque eu creo que, por unha parte, creo que tamén se pode relacionar con que se trata dun traballo que, aínda que é un traballo colectivo, é tamén moi individual. É dicir, cando a xente comeza, tes unha responsabilidade sobre o traballo, queres avanzar,
a tua investigación na etapa predoutoral non ten por que ser exactamente igual a dos compañeiros e compañeiras, entonces eso tamén pode afectar, ¿no? Que se xeneran inseguridades, que se cuestiona a valía ou incluso a propia persoa. Suele ser xente tamén, bueno, pues que ten estas inquietudes, xente brillante ou mellor que de repente empeza a cuestionarse se o que fago ben. Entón, o mellor isto tamén se podría solucionar con algunhas redes que cada vez hai máis, afortunadamente, en sociedades, etcétera, que poñan en contacto a este persoal predoutoral para poder compartir. Por outra parte, creo que pode ser tamén a precariedade que existe en termos de carreira científica, de proxección, de valor, que fai cuestionar moitas veces que o que fago, por que o fago, a donde vou a chegar, serei capaz, non serei capaz. E penso que cunha proxección un poquinho máis clara, cunha carreira máis definida, onde as reglas estuvesen claras desde o principio, tamén se podería quizáis pois solucionar, non? E o valor de cara á sociedade. É certo que é unha profesión pouco recoñecida, bueno, cada vez máis tamén afortunadamente, pero quen é capaz de explicar no seu entorno máis próximo que é o que fai? Porque eu tratino de explicar moitas veces na casa, nesa etapa, que é o que faz? Unha tesis, que faz? Entón, é un pouco tamén unha sensación de soidade, de poñer en valor e de recoñecer o traballo que se fai a nivel predoutoral. Pero isto sigue nas diferentes etapas, porque eu creo que hasta que non consigues ter xenerar un grupo, por exemplo, ter un entorno un poquinho que apoie, que sustente o que faz, claro, é unha carreira moi individual en moitas etapas, entón penso que estas cousas poden impactar, non? Bueno, eu miraba un pouco os resultados dese artigo, entre as cousas que se mencionaban estaban as escasas expectativas que a veces víamos estudantes de doutoramento do seu futuro, traballar para que. Falaban de xornadas de traballo interminables, tamén, as cales, creo que había por aquí, creo que o 70 e pico % nun conxunto de universidades americanas, o 78% traballaba máis de 40 horas semanales, que eso sabemos que ocurre bastante. E tamén se falaba da dependencia da incidencia no director da tese. Había directores que, bueno, podían ser moi estrictos, outros que máis laxos, entón había unha dependencia do director da tese. María José. Sí, bueno, si me permitís, en primer lugar, decir que estoy encantada de estar aquí en este debate que me parece muy oportuno y máxime en el momento que estamos viviendo, que creo que este tema en concreto que estamos abordando se ve agravado con la pandemia, lo que es la salud mental de todas las personas, pero probablemente en mayor extensión la de los estudiantes e investigadores y profesores, además del colectivo sanitario. Quiero hacer alusión al nombre de Sonrisas y Lágrimas, porque efectivamente me parece muy adecuado. O sea, que yo veo la carrera investigadora, veo al científico como alguien que vive su trabajo con pasión. Siempre digo, en cierto modo, nuestro trabajo es nuestra forma de vida, es parte de nuestra vida. Entonces, cuando efectivamente pones mucho de ti mismo, mucha pasión, mucho de tus sentimientos, de tu estado mental en el trabajo, pues obviamente te comprometes más en ese sentido. Pero tengo una curiosidad por saber a qué año se refería el estudio. ¿Tenía en cuenta la pandemia o el anterior? Hay un estudio de 2017. O sea, que era anterior, porque ahora ha empeorado bastante. Seguramente. Ahora ha empeorado en general y en particular. Y entonces, bueno, en mi visión, estoy de acuerdo básicamente con todo lo que comentaron Francisco y María. En mi visión de 30 años, pues dirigiendo tesis doctorales, pues sí, competitividad, individualidad. Estoy totalmente de acuerdo en que es muy importante quién dirige la tesis, dirigimos de manera muy distinta unos y otros. Y sí que es verdad que, en mi opinión, lamentablemente, muchos profesores, muchos directores de tesis, muchos investigadores senior tienen más interés por su currículum, por el número de publicaciones, que por la formación del investigador, tanto a nivel de doctorado como a nivel postdoctoral. De tal manera que, bueno, pues claro, en cierto modo es como una utilización del estudiante para producir papers y existen auténticos especialistas en eso. Yo la verdad es que creo que lo más bonito de mi profesión, y lo digo siempre,
es la formación a nivel predoctoral, pero sobre todo a nivel de doctorado, porque hay una interacción muy íntima, llegamos a ser amigos. Yo, vamos, o sea, es que efectivamente lloro muchas veces cuando me despido de algún doctorando, ¿no? Lo bonito que es que entra gente nueva y lo que sientes cuando se van. Pero yo uno de los problemas que veo y que puede generar mucha tensión, o al menos eso yo lo veo en mi laboratorio, es que, a ver, a riesgo de ser un poco crítica con los estudios de grado, lo que observo es una pasividad grande del alumno que llega a hacer el doctorado. Es decir, no está acostumbrado a ser activo, está acostumbrado a obedecer, a ser pasivo. Entonces, cuando llega al laboratorio le dices, vale, pues hay este proyecto que tenemos financiado, pero en este marco tú puedes decidir hacer lo que quieras. Este planteamiento que hago yo. O sea que enseñas a leer, enseñas a cómo definir un plan de trabajo y eso les genera una presión enorme, porque les da la impresión de que tienen que tener una idea genial al día siguiente. Yo digo, no, esto hay años para ir remodelando la idea, pero ellos mismos digamos que se flagelan en el sentido de que no tienen, muchas veces es un problema de autoestima, como señalaba María, que se da, me atrevo a decir, después de 30 años dirigiendo a muchas mujeres, en mayor extensión a las mujeres, y bueno, pues eso les genera ansiedad. Entonces, lo que es muy importante, también como señalaba María, es que haya una red de comunicación con todo el laboratorio y fuera del laboratorio, muy importante. Y, por supuesto, una comunicación impecable tiene que haber con su director de tesis. Pero sí, entiendo en cierto modo estas cifras, pero también creo que, bueno, se va superando. De hecho, les digo, yo a veces lo paséis tan mal en el primer año que luego, o sea, yo veo a un estudiante que termina la tesis después de 4 años y veo la transformación desde que llegó hasta que termina la tesis, es una transformación espectacular para bien. O sea, incluso a nivel de habilidades que son transversales, ya más allá del tema del que siempre les digo resiliencia. Bueno, los más resilientes nosotros, porque siempre tenemos una hipótesis de partida que casi nunca se cumple. Por lo tanto, la resiliencia es uno de ellos. Pero bueno, está el compañerismo, la comunicación, trabajo en equipo, tantas habilidades que van a ser absolutamente determinantes a la hora de encontrar un puesto de trabajo. Creo que con isto a pregunta que se estarán facendo moitos dos presentes é se isto ocorre máis agora que antes, non? Porque eu tampouco me considero tan maior. Eu, polo menos, na miña generación non tiña unha sensación de que houbera esta epidemia mental. Non sei, Pedro, ti que viviches tantas cousas con tantas perspectivas distintas, se eras consciente destas cifras ou se o mellor detectabas que xa pasaba naquela época. Bueno, boas tardes a todos, gracias por permitirme intervir nesta mesa. Bueno, contestando a Jorge, evidentemente, eu creo que eu non vivín esa experiencia dunha maneira directa. Quero decir que nunca tuve esa sensación de que os nosos doutorandos estuveran, digamos, atravesando esa etapa tan crítica, non? Por lo tanto, a minha experiencia se reduce bastante nese tema, non? O que sí creo é que desde finais dos anos 80 hasta ahora, pois estamos nun entorno francamente complicado, non? Que se denominaba, estuvo de moda nos anos 80 falar do entorno VUCA, non? Que era un entorno no que estaba, eran as siglas en inglés, de un entorno que era de volatilidade, non? De incertidumbre, de complexidade e de ambigüedade, non? E ese entorno pois sigue existindo, non? E quizás hoxe este incluso máis pronunciado, non? E eu creo que ese entorno, pois o que fai é que os novos investigadores teñen que estar adaptándose aos continuos cambios que se están a producir, non? Iso pode xenerar, naturalmente, pois un estado de ánimo que antes non estaban sometidos, non? Porque se ben é certo que a instabilidade
do investigador, se hai unha cousa tradicional, hoxe a inestabilidade é moito maior que entón, non? Moito maior, cifras comparativas, non? E isto, claro, esta necesidade dos investigadores, dos mozos, non? Que están doutorandos, de adaptarse a estes continuos cambios, pois son necesarios para facer frente ao impredecible que se está producindo no mundo con certa flexibilidade e, ademais, con certas dosis de pragmatismo que obriga ao investigador a ter, non? E iso pode complicar hoxe este diagnóstico, que se ben eu non o vin, efectivamente, de unha maneira directa, pero que entendo que se pode estar a producir, non? E, en este sentido, coincido bastante nesa apreciación co que dice María José, no sentido de que, bueno, de que posiblemente corresponda a unha etapa inicial, tampouco teño datos de tesa de doutorado, onde esas tensións parece que son moito máis fortes, non? E logo parece que a capacidade do ser humano para adaptarse se vai adaptando, xa ao longo e por todo o final do proceso, pois esa persoa, en general, pode haber algúns que non superen nunca, claro, porque esas singularidades poden ocurrir en todos os ámbitos da vida, pero que en general se vaya superando. Isto é un pouco a miña impresión nese sentido. Bueno, primeiro, decimos que, ainda que vou indo por orden, Sí, sentiremos libres, por supuesto, de intervir en calquera momento. Non? Sí. Eu quería contar un pouco o tema para, bueno, enseñar un pouco máis de golpe de realidade, falando deste tipo de coloquio que iba a ter, pois un rapaz que conozo, postdoctoral nunha das universidades máis grandes da zona este dos Estados Unidos, contaba que o seu xefe lle contaba nunha libreta, exixíalle poñer nunha folla Excel o que facía cada 10 minutos, computábase o tempo para ir ao baño, xogaba a rugby, quería xogar a rugby, prohibíalle xogar a rugby. O sea, un nivel de acoso directamente, pues fui denunciado, igual no se está vendo, sabe o caso que estou falando, pero unha cosa tremenda, ¿no? Entón, realmente, claro, se te toca un director dese estilo, acabas mal da cabeza, seguramente. Claro, porque isto se pode enlazar con ese capítulo que tiñamos aí de relacións entre doutorandos e directores, non? Está moi ligado, non? E aí sigo na mesma liña de María José, evidentemente. Unha estrutura extraordinariamente jerarquizada, que a houbo e que ainda hai, cada vez menos, non? Pero houbo, por lo menos eu vivín nunha etapa inicial da miña vida de doutorando do que a estrutura era moi fortemente jerarquizada, non? En ese momento o cátedro pois era non solamente a figura, digamos, casi inaccesible, sino que, ademais, as súas opinións eran irrebatibles. Non había lugar para discutirlas, non había nin momento para discutirlas. As tías que sí ou non. E, entón, claro, isto, pois, se liga con eso, non? É dicir, que cando te encontras con unha estrutura de grupo onde ese doutorando está iniciando tan fortemente jerarquizada, pois estes problemas se acusan. Se a estrutura non é tan jerarquizada, se o grado de libertad que lle dá o director da tese ao grupo é máis libre, que se sinte home máis liberado, ainda que eso non impida, como eu teña que dedicarlle moitas horas, son cousas completamente distintas, pero que se sinta con un certo grado de libertad, incluso a hora de tomar iniciativas sobre a súa investigación, porque liña debo de ir, sempre aconsellado, naturalmente, pois é importante. Por eso eu isto ligaría con eso, que ese capítulo de relacións entre os doutorandos e os IPs, os directores de tese. Eu engadiría que quizás tamén sería convinte engadir a formación, en xestión de equipos, en liderazgo, porque moitas veces ocupas unha figura de IT, de supervisor ou supervisora, e sin competencias, sin as competencias axeitadas. Entón, bueno, aparte de un código ético, pois como que contabas, iso xa acoso directamente, ou grupos, como comentaba María José, que fagotitan a liberdade por publicar e por esta presión, creo que tamén engadir competencias transversais para quen dirixe, supervisa grupos e motiva, esta investigación e forma xente estaría ben. Eu mesma fixen un curso de liderazgo e de xestión de equipos e pareceume superútil porque dache unha perspectiva diferente. Entonces, penso que é algo que nos falla, igual que outras competencias como poden ser de xestión e cousas así. Eu creo tamén, bueno, afondando un pouco no que di
María, que aparte tamén do liderazgo, a xestión das emocións propias tamén era unha ferramenta esencial non só no mundo da investigación, sino no mundo cotidiano, no mundo que vives día a día. Estou con Pedro no que di que, ao fin e ao cabo, a ciencia son relacións humanas, é sociabilidade, é socialización, é cohesión. Se perde eso, se perdemos ese hilo, se perdemos ese punto de partida, a partir de aí vai fallar todo. Eso vai ter un impacto directo sobre as emocións, sobre o desenrolo da ansiedade, todo isto está ligado tamén ás relacións humanas, ás relacións sociales. Entón, a ciencia tamén representa un pouco, para ligar un pouco coa socioloxía, este termo que acuñou Simon Bauman, da modernidade líquida, esa sociedade líquida. Cada vez vivimos máis unha sociedade máis individual, menos resiliente. Entón, cada vez pensamos máis no noso mundo, na nosa perspectiva. Entón, iso tamén é unha representación directa do que se vive na propia sociedade e, por ende, no eido da investigación, pero en outros eidos de diferentes traballos, a xente que está conectada pode leválo eso ao seu terreo. Podemos reflexionar sobre que cada vez vai todo máis rápido e cada vez a sociedade é máis volátil, é menos humana, por decirlo desta maneira. Entón, creo que é preciso, para intentar revertir isto, por un lado, como decía Amparo, ser resilientes, adaptarnos a esos cambios de unha maneira eficiente emocionalmente. E, por outro lado, darnos cuenta ou reflexionar sobre que temos que decirnos a nós mesmos que podemos fallar, que estamos no noso dereito de fallar, de volver a empezar, de ser resilientes, ao fin e ao cabo. E normalizar, neste caso, que non é necesario tampouco producir de maneira continuada. Podes non producir durante unha temporada, pero seguir avanzando nas súas investigacións, seguir avanzando como persoa e como investigador. Entón, creo que é necesario frenarnos nos diferentes eidos da nosa vida, neste caso, na que nos toca a nivel laboral, e darnos cuenta de que pasino a pasino se fan mellor as cousas. E, ao fin e ao cabo, establecer esa relación máis humana, máis cercana, que leva a que deixemos de lado ou a frear esas ansiedades, esos posibles impactos socioemocionales que ten esta alta competitividade. Bueno, aquí, xa para enlazar co seguinte bloco que teño pensado, que é o da estabilización profesional. Eu vía tamén unha das cousas que declaraban os afectados, que na visión que tiñan eles, a saída profesional non académica non era opción. Había un momento no cal o doutorando instalábase nun marco mental no que sair fora do nivel académico era un fracaso, por exemplo. Percibíase como tal en moitos problemas. E, claro, tamén está, lógicamente, a avaliación continua. E aquí ven o seguinte bloque, que se miramos a idade media de estabilización dos investigadores é cada vez máis alta. Eu coñezo, como coñeceredes moitos, xente brillantísima que encadena 4 postdocs seguidos, consigue unha Ramón y Cajal aos 41 anos, desabocada en outra formación a titular aos 46 anos. Xente con uns currículums extraordinarios. Entonces, como vedes vos precisamente ese escenario para unha persona que empeza con 23 anos e que ve que xente moi boa, con 20 anos máis que ainda está peleando por establecerse. María José, te interesa una visión más. Bueno, la verdad es que yo lo primero que le digo a la gente que viene a informarse sobre hacer una tesis es que la tesis no tienen que asociarla a ocupar un cargo académico, a hacer una carrera académica. De hecho, les insisto mucho, les digo, mira, lo de menos es la nanomedicina. Lo demás son las habilidades transversales que adquieres, que comentaba anteriormente. Esas habilidades te van a ser de un grandísimo valor independientemente del trabajo que lleves a cabo. Y de hecho, bueno, pues de mi grupo de investigación yo creo que menos de una tercera parte puede ser que hayan seguido la carrera académica, pero la mayor parte no, pero reconocen que bueno, pues la formación de los estudios de doctorado fue absolutamente, es que ya entran, por ejemplo, en la industria farmacéutica, que es mi ámbito, entran ya a un nivel que no es un nivel de técnico, entran ya de líderes. Entonces, eso yo creo que es algo que cada año se lo digo a mis alumnos de quinto de farmacia. No asociéis tesis doctoral con profesor de universidad.
No, esa es una de las múltiples opciones. Pero tened en cuenta que lo que vais a aprender en esos años es mucho más que la temática de investigación per se o escribir un artículo de investigación. Evidentemente, la carrera, yo creo que más que la carrera científica, que siempre decimos, la carrera científica no está bien definida, no, lo que pasa es que en los diferentes eslabones de la carrera científica hay muy pocas oportunidades, ¿no? Nos encontramos con investigadores que efectivamente, bueno, pongo el caso de mi sobrino, una tesis extraordinaria, todo fenomenal, 6 años de postdoc, 3 años en Francia, 3 en Alemania, intentando venir a España para conseguir una plaza de profesor ayudante. Luego eso es lo que es, una plaza con una remuneración absolutamente, no sé, no te puedo decir ridícula, y sin una proyección clara de futuro. Pero hay otro detalle que yo observo en los jóvenes y que es muy distinto de lo que percibíamos en mi época. Por ejemplo, y vuelvo al caso de mi sobrino. Tenía, por fin, después de presentarse en no sé cuántas universidades a las plazas de profesor ayudante, por fin tuvo 2 oportunidades ya el mes pasado. Una de ellas le garantizaba la titularidad al año siguiente y otra le decían que no tenían ni idea de cuándo podrá llegar a ser titular. ¿Cuál eligió? La segunda, la que no tiene ni idea de cuándo va a ser titular. ¿Por qué? Yo digo, hombre, yo hubiera cogido aquella que me da más garantías. Pues él dijo, no, ahora los de mi generación ya no tenemos esa cosa del funcionariado. Bueno, es lo que él comentaba. Y yo prefiero estar más a gusto, elegí este departamento por que me gusta, porque conozco a la gente, porque me gusta lo que hacen y me gustan las materias que voy a impartir. Pero bueno, dicho esto, lo he oído ya a bastantes más personas, no están tan agobiadas, por así decirlo, con la cosa de obtener un puesto de trabajo indefinido. Pero lo que yo sí veo, más allá de la carrera, que bueno, pues mal que bien es postdoc, volver a España, profesor ayudante o investigador de centro de investigación, más o menos está tan definida como en cualquier otro sitio. Lo que ocurre es que las posibilidades de ir superando las diferentes etapas es lo que está extremadamente difícil. Y como bien decías, por ejemplo, al día de hoy, el currículum de un Ramón y Cajal supera y bastante al currículum de algunos que han conseguido la cátedra en los últimos años. En fin, mezclé una serie de ideas aí, pero... Sí, por eso creo que aí se mezclaron dous temas que aparentemente están relacionados, pero que non son, e ti ao principio pues, diferenciaches, que ao final que un é a carreira doutorando, é dicir, os propósitos para ter unha tesis, o objetivo desa tesis, e a segunda é a inestabilidade laboral ao longo plazo de un investigador, ¿no? Dun investigador. Son dos cousas distintas. Na primeira parte, do que respecta os motivos polos cuales un mozo pois, decide facer a tesis, o explicaches moi ben. Os motivos non teñen que ser simplemente de facer unha carreira recente. Pode haber outros motivos, ¿no? E, bueno, algúns derivarán a carreira docente e outros non. Outros se dedicarán pues, a outras actividades, a industria e outros tipos, ¿no? Que tocamos este primer aspecto, se deixamos o segundo aspecto para non diferenciar, aí, claro, a problemática que eu viví como profesor dunha escola de enxeñeiros é completamente distinto. As escolas de enxeñeiros, pois, sempre tuvimos o problema ao revés, tratar de intentar captar algún alumno, especialmente brillante, que non se marchara, que non, ou rematar a carreira, que non se fora a traballar na industria privada, sino convencelo para que se quedara dentro da universidade, ¿no? Porque non había moi poucos aspirantes porque a maioría pues, tiñan diante pues, un futuro importante nas empresas e aspiraba pues, a ter pois, a ganar ter un salario digno en corto tempo e facer a súa vida personal, ¿no? Entón, aí a nosa de feito realmente, e coincido tamén contigo, que a maioría dos nosos doutorandos, unha vez que fixeron a tesis, pois foron a industria, non se quedaron, por tanto, non viviron ese tema. Inda que hai que reconocer que en España
na industria en general, o título de doutor non é ningún atractivo a hora de colocarse, non? A hora de colocarse, a hora de unha empresa. En algúns ámbitos sí, e en determinadas empresas tecnolóxicas tamén, pero na maioría das empresas de tecnoloxía media non é algo que engadas ao teu currículo. Eu vivín esa experiencia en Alemania durante bastantes anos, donde aquí sí que sempre estivo, estou falando dentro da industria privada, non estou falando, sempre hubo unha gran xerarquización neste sentido. O head doctor na maioría das empresas alemanas é unha figura de moi alto prestixio e de moito poder de decisión a hora de tomar decisións, tanto de tipo organizativo como de tipo fundamentalmente tecnolóxico. E moi poucos postos de alta responsabilidade tecnolóxica na industria alemana durante moitos anos non estaba ocupada por un head doctor. Sería algo raro. Entón, aí sí que o enxeñeiro que se iba a doutorar, que facía a súa tese, sí que tiña claro que podía prosperar claramente dentro do campo privado. En España isto nunca estuvo claro. E na que, posiblemente, en este momento, insisto, non? Xa existen unhas empresas tecnolóxicas que sí o aprecian de forma importante, non? Pero, en xeral, por tanto, esa problemática foi moi distinta. Nos tiñamos que captar, digamos, o futuro doutorando, e, desde logo, non tiñamos, sempre tiñamos ese grave problema. Por eso, no campo da enxeñería, o número de tesis dirixidas, cando collen os currículos dos profesores que nos dedicamos a enxeñería, pois sempre é un número moi limitado de tesis doctorales, non? Pois ter máis de dirixir ao longo da tua vida máis de 25 ou 30 tesis doctorales é casi unha excelencia, non se dá, salvo excepcións, como ocorre en todas partes. Vou dicir que temos un chat, un comentario moi apropiado de Álvaro Mourenza, no que nos di que na súa experiencia ter boa relación cos compañeros do teu grupo fai que esteas máis equilibrado, isto é algo obvio. Hai alguna pregunta que nos está chegando tamén que a deixaré para o final porque me parece moi interesante. María, ti és empresaria, estás nesa idade intermedia entre junior e senior, xa senior, pero vamos, estás ainda moi fresco na memoria o proceso de estabilizarte. Ti como ves desde esa perspectiva tan cercana? Que eu non estou estabilizada, teño 42 anos. Pero estou preguntado, non? Claro, que o ámbito sanitario temos aquí un problema importante, e que, aínda que se promoveu a entrada de doutores e doutoras nos hospitais, ¿no? Para facer funcións de investigación a tempo completo, con todas as ventaxas que isto representa para trasladar os avances a nivel asistencial, etc. O certo é que non se buscou de momento ninguna estrategia de estabilización. Hai xente, investigadores e investigadoras, que xa teñen fillos e fillas que remataron as súas carreiras universitarias con máis de 20 e pico anos de experiencia, que siguen renovando o contrato cada 2 anos. Entón, isto é un proceso sumamente desagradable, porque tens que estar xustificando o teu traballo cada 2 anos. Entón, eu creo que isto repercute moi negativamente no rendimento e no desempeño profesional, esta inseguridade que se xenera. E o que comentaba desde que o Ramón Cajal acadan a veces unha plaza de titular con 42, 45, 46 anos, a mí tamén me parece moi dramático. Ainda que poda chegar ese momento, ter esa inestabilidade, esa inseguridade, cando tes outros proxectos vitais, penso que non pode ser, é dicir, a xente ten que ter as cousas claras un poquinho máis axiña. 46 anos son moitos anos para ter inseguridade e non poder desenvolver a túa vida como ten que ir todo ligado, non? Como comentaba antes Zenén. Ao final, se non podes facer proxectos na túa vida porque o teu desempeño profesional ou na túa profesión non eres capaz de acadar un fito, todo repercute. Bueno, yo en ese sentido creo que lo tomó en Cajal precisamente, tienen bastante garantizada la trayectoria, ¿no? Al menos en el ámbito universitario, académico. Yo el problema que veo no es tanto la estabilización como el número limitado de plazas que hay. Por ejemplo, la universidad, y traigo a colación otro tema que a mí particularmente me preocupa como profesora, es que, a ver, un porcentaje altísimo de los profesores universitarios se jubilarán o nos jubilaremos en los próximos 5 o 8 años, pero un porcentaje muy alto de la Universidad Española.
Y resulta que en lugar de existir una programación de captación de talento, pues vía Ramón y Cajal o otras fórmulas que se puedan idear, bueno, pues el problema es lo difícil que está conseguir una plaza Ramón y Cajal. Una vez que tienes una plaza Ramón y Cajal, yo sinceramente en el entorno académico no conozco a nadie que no se haya transformado en profesor. Claro, pero aquí la titular. cosa es esa plaza Ramón y Cajal. No, el problema es que como hay tan pocas plazas Ramón y Cajal, tienes que llegar a los 40 para Claro, conseguir pues la eso Ramón y Cajal. Eu Ese considero es el que é problema. relativamente tarde para poder... E despois creo que tamén hai que pensar na pérdida de talento, na pérdida de inversión. Ao final, gastanse moitísimos recursos formando a xente supercapacitada, cando despois non eres capaz de ofrecer, evidentemente non para todo o mundo, pero temos que ser tamén un pouco inteligentes e demandar que esa xente formada, invertida, que está traballando fora, pois 6 anos, por exemplo, como contabas antes, pois poder recuperar, non a toda, pero sí a parte. Ese sí es un drama que tenemos en España. El no programar, además es que lo vamos a necesitar, el talento, ¿no? Y bueno, pues no, en mi opinión no se está programando. Sí, eu creo que, insistindo nese tema, se xa ahora falamos da instabilidade do personal investigador, se nos olvidamos un pouco os doutorandos na segunda parte, pois claro, eu creo que ese é posiblemente un dos maiores problemas que temos neste momento, sin lugar a dúbidas, non? E eu tiña aquí un par de datos que sí me gustaría resaltar, non? Porque creo que reflexan bastante a realidade, tanto en España como no sistema universitario galego, non? O personal empregado investigador, agora chamamos de PI para distinguirlo do PDI, non? Pois en España son casi 20.000 entre mozos e mozas contratadas, non? Pois estos teñen uns contratos que na maioría, casi un 64%, proceden de convocatorias públicas competitivas, non? FPI, FPO, Ramón Cajal, etc. E un 32% son con cargo a proxectos de investigación, de acordo co artículo 83 da lei, non? E no que se refire á idade, casi o 75% deste PI empregado tiña unha idade inferior aos 35 anos, 5%, non? E se falamos de distribución por sexos, por sexo, o 46% son mulleres, non? O importante é que no caso do sistema galego, centramos un pouco aquí, nós temos un 28% do persoal total dedicado á investigación nas tres universidades que pertenece a este colectivo de personal investigador contratado, non? E este 28% é bastante superior á media española, que é do 21%, non? Co cal aí temos moito que repensar, porque temos un nivel de contratación, digamos, o sea, non indefinida, pois moi alto, non? E, sobre todo, ademais, ese 21% do sistema universitario español, incluso é unha cifra mala se se compara, por exemplo, co 17% que teñen en Cataluña, gracias a programa como ICREA, por decir algo, non? O sea, que estamos aí nunha situación na que, no que respecta ao sistema galego, é francamente mellorable, e o sistema universitario español tamén é francamente mellorable se o comparamos co vasco ou comparamos co catalán, non? Entón, eso reflexa que se ve que existe unha inestabilidade importante, as cifras son distintas en distintas comunidades, non? Era resaltar un pouco este problema que eu creo que sigue sendo un problema moi importante que teñen os mozos investigadores, non? A mí me gustaría unha cousiña que tamén, bueno, falando do persoal PDI, do que eu tamén formo parte por sorte, estou dentro dun proxecto europeo, non? Que o grupo de investigación que dirixe Ricardo García Mira conseguiu, non? E diriximos dende a Universidade da Coruña. É unha ferramenta tamén dentro desta inestabilidade que pode ser boa para moitos grupos de investigación. Conseguir esa excelencia a nivel europeo, non? E intentar conseguir fondos a nivel europeo poden permitirse esa ambivalencia de poder contratar a mesma vez que estás contratado, aprender
¿no? Aportar a túa visión e crecer como persoa, crecer como investigador, a vez que, neste caso, no que na miña realidade, vas facendo a tese. Eso é unha ferramenta tamén, porque hai que ter presente que o Green Deal vai reflectir ou Europa vai dar máis de 1 billón de euros e moito dese diñeiro vai estar destinado a investigación e excelencia científica, ¿no? Entón, temos as ferramentas, dispoñemos desa opción, ¿no? Que pode ser un bo elemento vertebral para que xóvenes empecemos con contratos dignos, ¿no? Dentro desta realidade, a formarnos, a crecer, como digo, como persoa e como investigador, e a ir creando poquinho a pouco, ¿no? Dende asentando estas primeiras pedras, vivir desde esa excelencia, desde esa realidade europea, que te vai permitir poquinho a pouco saber como funcionan as cousas e ir crecendo, ¿no? Neste eido da investigación. Entón, creo que tamén pode ser por sacarlle un lado positivo, ¿no? A esta realidade que é así, que é inestable, pero, bueno, Sí. temos Tengo unha otro ferramenta. punto también para señalar el aspecto positivo. Comentaba Pedro la estructura jerarquizada. Yo creo que, por suerte, en España no tenemos esa estructura jerarquizada que sigue existiendo en Alemania y en Francia e incluso en Italia. Aquí tienes ese punto de estrés porque efectivamente tienes la libertad para ser independiente. No existe esa dependencia de la cátedra como ocurría cuando yo empecé la tesis, ¿no? Entonces tienes esa libertad muy grande de la que puedes hacer uso, que te lo hará pasar mal al principio porque no estás acostumbrado a hacer uso de tu libertad, pero que luego te reconforta extraordinariamente. Ahora, claro, la responsabilidad pues conlleva pues también retos importantes, ¿no? Una cosa va con la otra. Perdón que creo que quería meter ese cuña porque es importante que se sepa que no tenemos una estructura jerarquizada, que tenemos mucha libertad para hacer lo que queremos y que esa libertad obviamente tiene un coste que es el de bueno, pues conseguir financiación para tu investigación y demás, pero que es muy bonito. Para seguir avanzando co tempo que temos, cambiando de bloque, que tamén está afiado con isto, quero traer a diferenza que pode haber no terreno científico por ser home ou ser muller. Vou, a modo de introducir este bloque, vou contar o exemplo dunha compañera miña que ten a miña idade, pero tivo fillos pouco despois antes de ler a tese, como tivo fillos, xa non puido facer unha estadía postdoctoral, fixo estadía perdoctoral de 2 anos antes de ler a tese, pero xa non tivo oportunidade, e iso fixo que fose bella para moitas das convocatorias as que se podía presentar e quedou como descolgada, non? Esta situación da maternidade e a ciencia pues ten en María de la Fuente Freire un icono a nivel español. Está a súa cara pintada nun gran mural en Madrid, ¿no? de figuras representativas do feminismo práctico, ¿no? Con reivindicación práctica, porque María foi vítima dun problema moi particular e que, de feito, levou a cambios legislativos, ¿no? Temos aquí unha diputada do Parlamento de Galicia. Entón, bueno, en vez de contalo, prefiro que o contestí, ¿no? Xa que temos aquí ahora. Sí, bueno, a ver, o que me aconteceu a min aconteceulle e acontecelle cada vez menos, espero, e que con esta nova legislación se vaya anulando a moitísimas mulleres no eido da investigación e, como ben dis, bueno, dites un exemplo, todo o mundo ten un exemplo. E é que é unha carreira que, bueno, se contemplaba unha serie de situacións que estaban tremendamente normalizadas. E unha das normalizacións era que, bueno, pues que non se pode parar nunca, nin siquiera en caso de maternidade, ¿no? Pues si tes que facer unha estancia postdoctoral, tela que facer no estranxeiro, si tes que coller un permiso de maternidade, supónse que tiñas que seguir traballando na casa para non perder ese camiño. Algo completamente injusto. Injusto é que se traducía pois, nunha pérdida de competitividade en edades moi críticas, onde, bueno, pues estás aí entre seguir avanzando na carreira profesional ou abandonándoa ou perdendo competitividade de maneira que ao final tamén a propia carreira te acaba excluindo. E a min o que me aconteceu foi un pouco iso. Eu nunca fora consciente de vivir ningunha situación de discriminación. Tiven a sorte de medrar nunha familia que, bueno, sempre nos tratou iguais. Ademais, teño un irmán mellizo home, entón, bueno, xa sempre tivemos esta competitividade sana. Despois fixen a miña tesis doutoral con María José, unha muller referente, forte, entón eu nunca vivira nada así. E o que me aconteceu foi que cando estaba pois, en etapa de independizarme,
cun contrato Miguel Servet, que son estes contratos de incorporación, pois tiven 2 fillos, unha filla e un fillo, e o parar, ese pequeno parón que faz, porque ao final é pequeno, durante os permisos de maternidade, pois non se tiña en conta para bueno, pois a hora de avaliar. Supoñíase que debería ter traballado e ter os mesmos méritos que o resto de concurrentes. Claro, para min foi tal a sorpresa e o shock, porque nunca me vira nunha situación similar que bueno, pues que de pataleta pasei a buscar ferramentas para solucionalo. Os grandes cambios que creo que chegaron a raíz de todo isto, bueno, que agora mismo hai unha visibilización maior, as mulleres por fin decimos, bueno, isto non pode ser, non por ter fillos vamos a abandonar os nosos proxectos profesionais, o noso desempeño profesional, simplemente necesitamos que se teña en conta que hai un momento no que a productividade pode ser un pouco máis baixa por causas xustificadas. Ademais desta visibilización, pois chegaron cambios normativos. No Parlamento aprobouse por unanimidade pois unha modificación legislativa moi importante, pioneira a nivel nacional, que eu espero e agardo que mellore as proxeccións e as vidas das mulleres na ciencia e que se vaya revertindo un pouquiño todo isto, porque os gráficos da tesoura siguen aí. E iso hai que revertilo, non pode ser, non é casualidade que de repente se produzca este descenso das mulleres a medida que se avanza na carreira investigadora, non pode ser que de repente todas decidamos que xa non nos interesa ou que non nos interesa avanzar ou que non estamos motivadas. Son factores externos moitas veces fora de control. Entón, bueno. Habería quizáis, claro, este país ten un debate continuo, ¿no?, sobre os problemas de xénero. Eu considero que é un país moi avanzado nas legislacións, pero a mí parece moi paradóxico, non? Cando somos do teu caso, parece extraordinario que ese tipo de cousas non estivesen reguladas, non? Tipo, decéchelo de maneira directa, non? Entonces, María José quería preguntarle, ¿no?, como é outra chica que está na mesa. A mí lo que me parece una pena, o sea, lo que creo es que ese tipo de cosas tienen que estar reguladas para las mujeres y para los hombres. Es decir, lo que me parece también una lástima y que pone de manifiesto que culturalmente, socialmente tenemos ahí barreras que superar, es que la productividad en la edad de procrear, de tener hijos, solo se ve afectada en el caso de la mujer. Eso es lo que a mí me duele. Cuando, por ejemplo, cuando yo fui vicerrectora, conocí casos de parejas que eran Ramón y Cajal los dos. Uno que realizó una labor estupendísima en su carrera, Ramón y Cajal, y su mujer pues quedó atascada. Entonces, efectivamente, son situaciones en la vida de los hombres y de las mujeres que tienen que tenerse en cuenta y que el sistema tiene que ser más flexible. Yo creo que nuestro sistema es muy hermético y no solamente no tiene en cuenta suficientemente el descenso de rendimiento cuando eres padre o madre, sino que tampoco tiene en cuenta otras situaciones, porque hablamos de cuidar hijos, pero ¿cuántas mujeres no se están dedicando a cuidar a mayores, por ejemplo? Y yendo a la estructura hermética, el problema, y ya saliendo del tema de género, el problema es que, por ejemplo, si tú te sales del esquema clásico, si tú, por ejemplo, has estado trabajando en una industria y quieres ser profesor, estás perdido. Entonces, todo forma parte de un sistema hermético, poco flexible. Ahora, bueno, sobre el tema de la mujer y su rendimiento laboral y su proyección profesional, a ver, es un tema amplísimo, extensísimo y está claro que sigue siendo la víctima en el desarrollo profesional. Insisto, aquí hay muchos aspectos legislativos que corregir, como lo que se corrigió gracias a lo que dice María, pero yo creo que hay una labor de fondo, educacional, cultural, que ha mejorado en los últimos años. Porque las cifras que yo estuve contrastando precisamente hoy, porque el lunes hay la celebración en el Parlamento de Galicia del 40 aniversario de nuestra autonomía y uno de los temas es mujer y ciencia, ¿no? Realmente la evolución que ha habido en la USC y en otras universidades es muy positiva. O sea que yo miro este tema como con un cierto grado de complejidad, con mucha complejidad, pero también en positivo. Es decir, el número de mujeres catedráticas, por ejemplo, prácticamente se ha duplicado desde la época que yo era vicerrectora a estos momentos, ¿no?
Entonces, pero bueno, sigue sendo solo un 22,5%. sí, se duplicó, pero del 12 al Pero claro, 20 y é dicir, tanto, sí, a realidade efectivamente. das cifras son moi duras, Sí. a realidade é durísima, non? É dicir, Sí. é que temos que en conta de que dentro do PDI funcionario, PDI funcionario en general, pois tan só o 35,9% son mulleres. E se entramos na escala de mulleres catedráticas é do 22%. É certo que nas novas generacións, as mulleres, sobre todo nas edades tempranas, pois estes porcentaxes se melloran. E, por exemplo, si vemos, por exemplo, o número de teses leídas das mulleres, digamos, en edades inferiores aos 40 anos, o número de teses lidas por mulleres é maior que os homens, non? Pero a realidade de hoxe son estas cifras que estamos aquí. E entón, claro, aí hai unha problemática inmensa que, ao final, nun país onde corremos o risco é de estar perdendo unha cantidad inmensa de talento. Porque este é o problema de fondo. A parte do problema personal de cada unha das mulleres, hai un problema de risco de país impresionante. Estamos perdendo unha cantidad inmensa de talento por todas estas circunstancias, non? E as cifras están aí. É certo que están mellorando, pero están mellorando dun xeito, eu creo que moi lento. Efectivamente, mucho seguir más a falar lento. solamente Mucho más lento de lo que nos gustaría. Un 22,5% de mulleres catedráticas na Universidade Española. Falando, non teño dato do sistema galego, eu teño dato do ano 2019 no sistema español, pois é unha cifra francamente escandalosa. Ainda que eu reconozco que hai áreas nas que os porcentaxes son distintos. Non estou falando dunha media, non? Posiblemente exista algunhas áreas onde estes porcentaxes de mulleres sean moito máis elevados. A clave será saber como é esa tasa de crecimiento, non? Se é o suficientemente rápida que existe, que a tasa de crecimiento existe, se é o suficientemente rápida, eu creo que, sobre todo, acoutar se o principal problema que ten a muller é a maternidade, non? Se facemos unha correlación dos principales problemas que ten ser muller, e tuvemos que facer un ranking, por exemplo, para solucionar, empezar polo de arriba, non? Non ten problema. Solucionemos este, pois agora vamos ao seguinte da lista. O sea, este é un problema visible, pero é un problema de perspectiva de xénero e o sea, hai moitísimas variables, hai moitísimas cousas descritas, síndrome de impostora, efecto, o sea, hai moitas casuísticas, pero estou con Pedro, isto é unha cuestión tamén de pensar en talento e en pérdida de oportunidades. É dicir, non podemos permitirnos non ser o suficientemente atrevidos como para modular e legislar a favor de que non haxa mulleres que perdan a oportunidade, porque ao final perdemos todos e todas como sociedade. Non? Eu, por exemplo, a mí o que me aconteceu fai agora mesmo 4 anos que está aínda en resolución, eu non perdín o meu posto de traballo, afortunadamente, pero se o tivese perdido, estaría todavía sin resolverse. E eu non o perdín, pero coñezo a moita xente que sí que abandonou, pero non por unha decisión propia, como, pues, prefiro irme a outro sector, non, unha decisión forzada. E eu creo que é iso que non podemos tolerar. Que temos que poñer todas as ferramentas necesarias, dialogar, buscar medidas, non é doado. Evidentemente hai que empezar a nivel educativo, dende os coles e dende educación infantil, pero hai que actuar en todas as esferas. Me gustaría a mí apuntar a colación xusto aí, María, dices na clave que eu quería apuntillar aí, que, como falaba Amparo, hai que buscar esa equidade, ese equilibrio, ¿no? Que non haya diferencias entre hombres e mulleres. E esa transformación ven ou emana directamente da educación. A educación está ligada a esa capacidade de crítica da sociedade, ¿no? Cando a sociedade critica ou din hasta aquí isto está ben ou isto está mal, é cando se empezan a cambiar as cousas. E de aí se empezan a crear as leis, os políticos empezan a escoitar o que a sociedade dice. Entón, creo que o esencial, unha das ferramentas esenciais pode ser o desarrollo desa capacidade de crítica e meter, e integrar a perspectiva de xénero como algo transversal, non solamente nunha asignatura, sino que está integrada en todo, a nivel curricular, en toda, desde que somos pequeniños hasta que somos maiores. Entón, solamente así, creo eu, o humilde opinión, desenrolando esa capacidade de crítica da sociedade, ese empoderamento para poder decir, vamos cambiar as cousas dende abaixo, ¿no?
que é a única forma de cambiar as cousas, porque cambian desde abaixo e cando nos escoitan os de arriba, pois creo que é unha ferramenta esencial, non? Educación, e logo desenrolar esa capacidade de crítica e a moralidade e os valores propios de cada persoa, non? Estamos acercando a hora de debate. Se vos fixades, hasta ahora estivemos sacando pues, un problema dos máis jóvenes, un problema dos intermedios, das mulleres, e un pode pensar, bueno, pues que as estrellas da ciencia, como pode ser, por exemplo, María José, que todas sorrisos, non? E que non hai ningún abago. Claro, cando un pregunta ás estrelas, pues, se teñen problemas, tamén teñen problemas. Eu falando con ela estes días, comentábame algo que nos ocurre aos 4, aos 5, que estamos aquí, seguramente, que é que hai un momento no cal te dedicas a facer máis avaliacións, pedir proxectos e cubrir papeles, máis que a facer ciencia neta. Entonces, María José, quería saber a túa posición personal, porque é un tema que a mellor te afecta máis directamente, ¿no? Sí, efectivamente, estábamos hablando de esto porque es un tema que concretamente ahora con la pandemia como que me superó. Fui consciente de que había un problema ahí y es un problema que existe en general en el mundo con la financiación de la investigación, pero multiplicado exponentes en España. Realmente para investigar necesitamos disponer de financiación que conseguimos gracias a la solicitud de proyectos de investigación, por poner en contexto, ¿no? Entonces, claro, hay convocatorias competitivas y es lógico pensar que no todas las ideas que sometes a evaluación sean aceptadas. El problema es que en los últimos años y concretamente en España, el número de convocatorias que ha habido, sin ir más lejos, este año, con suerte parece que aumenta la financiación de la investigación, pero aún así muy precaria. El número de convocatorias que existen es enorme, de tal manera que, tanto de fondos públicos como de fundaciones y demás, de tal manera que, a título de ejemplo, yo digo, este año he redactado 20 proyectos, o sea, casi 2 al mes. Entonces, esto es absolutamente demencial, porque ni puedes tener tantas ideas y que es que no tienes tiempo ni para leer la literatura para, digamos, actualizar esas propuestas. Y esto es algo que sufrimos todos los investigadores y yo diría que los jóvenes lo sufren en mucha mayor medida, porque mal que bien, bueno, pues el plantear una idea, un proyecto, pues lleva su tiempo, ¿no? Y nos encontramos con dos cosas. Una, las evaluaciones son con frecuencia muy deficientes. Yo acabo de tener una evaluación del Carlos III, por ejemplo, en la que se permiten decir no ha sido aprobada y sin ningún tipo de justificación. Claro, eso es un maltrato a los investigadores. O sea, lo mínimo que deben decirte es este proyecto no cumple estos requisitos o es deficitario en A, B y C. Cosa que cada vez se dice menos. Evidentemente todo depende, si estamos hablando de un RC a nivel europeo tiene más, pero bueno, aún así el nivel de explicación es deficiente. ¿Por qué? Porque los evaluadores también están ocupadísimos, estamos ocupadísimos y no le puedes dedicar el tiempo que te gustaría a la evaluación de proyectos. Yo cada día renuncio más a evaluar proyectos porque no tengo el tiempo para evaluarlos. Entonces se ha convertido en una bola de nieve, ¿no? Es una burbuja esto. Más proyectos, menos tiempo para elaborar proyectos, menos tiempo para evaluarlos. Y al final somos víctima del sistema. O sea, ¿cómo puede haber convocatorias en las que las posibilidades de éxito, por ejemplo, una convocatoria de la Asociación contra el Cáncer, había un proyecto que ganaría, solamente uno? O a lo mejor son pues, porcentajes de 1, 2, 3%. Y claro, vamos ahí, ¿por qué? Porque queremos trabajar, porque queremos investigar. Pero, en mi opinión, esto ha llegado a un punto de desmesura que me afecta a mí, pero sin duda alguna afecta más a los que están iniciando su carrera de investigador y que dependen de estos proyectos y que les cuesta mucho conseguir el primero, el segundo y el tercero. Quizás esa solución sería, claro, a idea, claro, decir que os mesmos cartos que había antes están máis repartidos en múltiples convocatorias. A mellor a solución sería facer menos convocatorias con máis dotación. Bueno, hay centros, por ejemplo, hay un centro en la Universidad de Cambridge de investigación en biología molecular en el que los investigadores no pueden pedir proyectos de investigación. No pueden. No quieren que inviertan tiempo en
redactar proyectos de investigación. Simplemente cada año le presentan al centro su idea, sus objetivos para ese año. Y es el centro el que se encarga de conseguir esa financiación. Es más, no permiten tener grupos de investigación grandes y es absolutamente obligatoria la presencia del investigador principal en el laboratorio, o sea, no realizando experimentos, pero que se acerque. Claro, ahora ya hemos llegado a un punto que tanto estar delante del ordenador, pues claro que no estás en el laboratorio. Entonces a mí eso me parece una reflexión interesante cara al futuro, tener más tiempo para leer, tener más tiempo para comunicar, debatir con la gente que está trabajando contigo en el laboratorio y dedicarle menos tiempo a la redacción de proyectos. Que haya más financiación, pero no necesariamente con mayor porcentaje de éxito, desde luego. A mí me parece muy bien que sea inferior al 50% como era en otros tiempos, pero inferiores al 10% realmente me parece que es un desgaste muy grande. Hai uns días recibí un WhatsApp de un bo amigo, que ademais foi director da Escola de Telecomunicacións en Vigo, ¿no? Que dice o seguinte: 2 minutos de silencio por aqueles que aprenderon ecuacións diferenciais, transformadas de Fourier, electrónica discreta, semicondutores, guías de ondas, programación en ensamblador orientada ao obxecto. E hoxe teñen a xenda petada de reunións e PowerPoints. Este era o WhatsApp que igual vos chegou algún máis, non? E, efectivamente, temos un serio problema no que cada dedicación, sobre todo dos IPs, digamos, o que é o seu, que é desenvolver proxectos e escribir os resultados e publicarlos. E é certo que a Unión Europea, por exemplo, xa fai anos, en determinados programas xa intentou esta modalidade de concertar, decir, non, este é o tema, non me pidades, non abro convocatoria, sino que hai este bloque, aí vai ese bloque e a ver como tratar, sin recibir convocatorias. Non sei en que está en este momento na Unión Europea, eu estou falando de fai 6 ou 8 anos, cando se iniciou esta experiencia na Unión Europea, pero non a seguín e desconozco nestes momentos o que está. Pero enlazando con eso, a mí me parece que un problema que temos na Universidade Española é que temos que facer unha profunda transformación ou remodelación das funcións dos pasos, ou do personal da administración e servicios. Porque nunha estadística, tamén sigo as estadísticas de que fun facendo fai pouco, pois resulta que, en términos generales, o personal da administración e servicios lle dedica as funcións administrativas, o sea, as funcións administrativas, e sobre todo de control de gasto, pois prácticamente un 59,1% do personal da administración e servicios, non? E solamente hai un 5,1% de apoio á investigación, só un 5,1%, non? E logo hai un 4,7% en ese 100% de funcións de administrativo directivo, non? Logo hai xente de mantenimento, sociais e demais, pero está. Por lo tanto, quero decir que a porcentaxe do personal da administración de servicios que se dedica realmente ao apoio á investigación é pequeno, non? É moi pequeno. Entón, aí eu creo que temos que facer unha certa reflexión de como modificar esta estrutura do personal da administración de servicios en xeral nas universidades en España, non? Para que realmente unha parte desta labora sea feita por un personal de administración de servicios ten que ser naturalmente altamente cualificado este personal, non pode ser calquero, é evidente, e que lle permita que faga, que teñan, por tanto, un apoio eficiente, para, de esa maneira, se aumenta muitísimo a productividade do grupo e o IP, cos seus investigadores, dedicarse á súa función principal. Eu creo que isto é importante. Non sei hasta que punto. Claro, por exemplo, Senén como rector dos anos, pois non sei hasta que punto viviu esta experiencia, pero creo que además esta experiencia en estes momentos é máis grave que
que onte, non? Eu creo que, polo menos, as queixas que eu teño no meu ámbito é que cada vez, digamos, tanto na docencia como na investigación, pero quizás, ahora falamos de investigación, pero antes de falar de investigación, esta saturación de papeleo, de reunións e demais é moi importante, non? E claro, nós temos, además, en Galicia, pois, temos uns datos nos que podríamos mellorar, non? Con respecto, porque, por exemplo, en Galicia, por exemplo, pois, o porcentaxe adicado a estas laboras, pois a voz puramente administrativa é máis alto que no resto de España, como media, non? O sea, que tiñamos aí por lo menos un gap de poder mellorar para asimilarnos a media, non? E non digamos, por exemplo, no País Vasco ou en Cataluña, onde os porcentaxes de apoio á investigación están moi por riba desta cifra que vin eu do 5,1%. Non sei, porque esta é unha xestión moi universitaria e supoño que será moi complicada, non? Pero eu abogaría por unha reforma profunda das funcións do personal de administración de servicios. Bueno, a mí me parecería básico ter máis apoio nese sentido, porque a porcentaxe de tempo que temos que dedicar a asignar facturas, subir facturas ás plataformas, abrir é incrível, e ademais é algo que polo menos a mí non se me dá ben. É dicir, eu non teño esa mentalidade organizada de factura por aquí, factura por alá, co cal teño que dedicar moitísimo tempo. Subir proxectos nas plataformas, xa non escribilos, e ter que meter toda a información en plataformas. O sea, sí que é certo que é unha problemática moi importante que, ademais de esgotar, quita moitísimo tempo que hai que sacar, pois, máis ben de fora, das horas de traballo para poder atender a todo. Bueno, os novos tamén toca, como decía María José, porque Francisco, o proxecto vosso Horizonte 2020 é coordinado por vos, e ti és un dos gestores, non? Entonces, incluso os novos tedes algo que decir. Sí, bueno, estou completamente de acordo con Pedro, que o que di tamén María, que hai unha excesiva burocratización de todo. Cada vez máis papéis, aunque sean telemáticos. Os papéis existen, e cada vez son máis. Entón, no que compre, por exemplo, neste caso, no proxecto que coordinamos en Trances, aí hai un arma de doble filo, porque ao coordinar o proxecto ti tes que ter o control absoluto de todo o que se gasta nese proxecto. Entón, hai que levar un control exhaustivo dos que fan, o control do que fan os demais partners que forman parte dese consorcio, o que faz ti. Porque o diñeiro, os gastos que non acreditas ou que falas nelos cando hai as auditorías, que normalmente suelen ser 2 por 3 no período dese proxecto, é diñeiro que vas ter que devolver. Entón, aí existe tamén unha presión desa burocracia continuada que afecta directamente tamén as tarefas de investigación. Entón, ao final, estás metido nunha burbuxa que é necesaria, que eu comprendo que é necesaria, pero que sí que realmente sería necesario que as institucións, neste caso tamén eu creo, que as universidades tamén formaran parte disto de unha maneira máis activa. Que dixera, vale, temos chamamos estos PMs, personal móvil, el número montante total do diñeiro que vai ser destinado a este grupo de investigación, neste caso que coordinamos. Pois hai que ter en conta que un porcentaxe alto vai destinado a este control dos gastos. Entón, hai que ver como se pode enlazar ou cambiar isto para que ese diñeiro se revirta directamente ou de unha maneira real sobre as tarefas de investigación. Porque senón iso afecta logo a podes ligar a ansiedade, todo isto que hai detrás desta presión, por un lado, da burocracia e por outro das tarefas de investigación. Vamos a ir concluindo xa, antes de pasar ao que nos comenta a xente que nos está vendo por streaming e tamén aos do público, con un último bloque que me permitir, Francisco e María, que o centre en María José e en Pedro. Como dixen, iba a falar dunha cousa específica de cada un dos bloques, non? O último bloque que se que afectaría a Pedro é o que ocorre tamén
con unha certa discriminación por idade, non? Porque, como dicía María José, vai haber unha gran cantidade do profesorado universitario español que se vai a xubilar na próxima década. A min chegou este día un informe, non sei de onde, da cantidade de xente que se estaba xubilando na Universidade de Santiago, alguna con xubilación voluntaria, pero hai outra que se xubila xusto casi nun dos seus mellores momentos profesionais. Entón, hai casos que se van a producir máis de xente que chega a xubilación, teóricamente, a xente que nos está vendo sabe que a xubilación é 65, pero na universidade pois, un pode xubilarse aos 70. Pero con 70 anos hai moita xente que é xoven e que ten aínda moita capacidade. Non? Entón, hai un momento no cal esa figura de mérito pois está como, bueno, está aí, pero esa xente queda como con moitas trabas para seguir facendo cousas. Entón, queria saber pois a visión que dedes, sobre todo María José e Pedro, perdonadme os dous, que sois meus vecinos, xa vos tocará. Pero queria saber que opinión tedes sobre iso, non? Sobre que vai a pasar, bueno, María José, que lle vai a pasar a María José cando chegue a ese borde, que lle queda ainda moito tempo, como se ve. Pero Pedro, que xa pasou por isto, non? Sí, sí. Que sensacións tedes nese límite, non? Que vai haber... Si queres empezo eu, porque estou nesa experiencia personal, pero eu podo decir que a experiencia do emérito posiblemente sexa moi distinta en cada unha das universidades do sistema español. Si existe unha legislación xeral, non? Que orientativa, pero que non é mandatoria, non é obligatoria, entonces pois, as universidades en función de distintas circunstancias, incluso poden ser de tipo económico da universidade, pois adoptaron distintas vías, non? Eu tuve a sorte, eu teño a sorte de estar nunha universidade onde o profesor emérito pois ten, digamos, unhas moi boas atribucións e está te permite non disminuir para nada a túa vida investigadora, non? Por unha banda, porque prácticamente, exceptuando a docencia reglada de o que era antes o primer ciclo, era o grado, podes participar na docencia tanto os másteres como a docencia no doutorado. Non? As atribucións son plenas, non tens ningún tipo de tutela por parte de ninguén, e podes seguir mantendo o teu equipo, digamos, durante ese tempo. Por tanto, a miña experiencia non pode ser mala. Si conozco moitas experiencias, por moitas universidades, onde a duración do emérito pois quedou... Bueno, e aparte deso, na que hai que tamén resaltalo, que cobramos pois prácticamente casi o 100% do sueldo que tiñamos en activo, exceptuando pois, determinados complementos que desaparecen. Pero se pode decir que estás entre un 70 e un 80% do sueldo como catedrático. Bueno, parece que non, pero tamén é importante. E entón, eso, en outras universidades, pois, o tratamento foi moi distinto. Por exemplo, nas universidades de Madrid, en conxunto, acordaron que o profesor emérito tiña unha actividade, tiña unha duración de 2 anos. Todas as universidades públicas, estou falando das públicas de Madrid, está limitada a 2 anos. Nunhas teñen un salario, o sea, se mantén o salario, outras non. É dicir, que esta problemática non foi abordada por todas as universidades de xeito uniforme. Por tanto, a miña experiencia nese sentido é boa. É boa. Estamos mantendo os nosos grupos e estamos prácticamente integrados. E quizás, ademais, esa liberación do que é a docencia, digamos, de grado, pues tamén non deixa de ser unha certa liberación, porque te podes dedicar, digamos, a unha docencia que sempre é voluntaria, que non é obrigatoria, digamos, nos másteres e no doutorado. Por tanto, pouco podo falar en contra desta experiencia do profesor emérito. Xa caso, o único que ocorreu é que a lei prevé hasta 10 anos, máximo, que significa hasta 80 anos. Bueno, na Universidade de Vigo hubo o plan bello, que se chamou así, que efectivamente chega hasta os 80 anos, pero houve unha reforma na época de Tano como rector que se limitou aos 75, pero en todo caso son 5 anos, e creo que tempo suficiente, non? Tempo suficiente. Por tanto,
non podo dicir nada en contra da miña experiencia personal, todo o contrario. Creo que a Universidade de Vigo se fixo con unha gran exquisitez, con moito cuidado e mantendo os seus grupos de investigación e, por suposto, pues, espacios e demais. Aquí a clave, claro, é un tema moi espiñoso, este, Claro, un tema claro. moi espinhoso, ¿no? Claro, claro. Porque máis afecta a persoas que están Claro. que son xente xa moi importante non Sí, necesita sí, parte da sí, súa vida. sí, sí. E claro, quizá, María José, é filtrar moito o acceso a esa figura de mérito, sería como facer esa selección moi estricta para que solamente os... porque eso está seleccionado, eso está limitado por lei, ¿no? É un máximo de un 5% da plantilla de funcionarios, non pode pasar. O sea, esa selección está limitada por lei. A lei o pon un 5%, ¿no? Perdona que te interrumpa, porque é importante porque nas universidades moi grandes, como pode ocurrir na Autónoma de Madrid ou tal, o Plutense aí fixeron algo que tamén está moi ben, e é que cando nun ano aparecía, porque é o 5%, digamos, en total, ¿no? É dicir, que algúns van se deixando, entre outros. Cando se produce un certo tapón, pois estas universidades crearon a figura, se existe, a figura do profesor Azonore, de tal xeito que se ao acabar os teus cumprir os 70 anos, solicitar o emérito por a razón que fora, non houbera cupo, pois esa persoa estaba en esa posición de profesor Azonore durante un ano máis ou ano e medio, hasta que houbera cupo e en ese momento entraba, non? É dicir, que hasta aí se poden facer cousas ben feitas, non? Perdona que te interrumpira, porque ese tema da limitación é importante, non? Bueno, a mí aún me queda un pequeño recorrido, pero Claro. a ver, yo la verdad es que mi forma de ver el tema es totalmente en la línea americana. Es decir, que yo ni hablaría de mérito. Sí, sí. A ver, yo lo primero que les digo a mis doctorandos cuando llegan al laboratorio, volviendo a los doctorandos, es mi capacidad creativa es muy limitada en estos momentos, depende de ti. Tú eres el que va a crear o la que va a crear y yo te voy a asesorar. Es mi modo de hacer, porque estoy convencida de que la creatividad, bueno, pues es sabido, ¿no? Cuanto más conocimiento vas acumulando, menos capacidad creativa tienes en el sentido de una idea rompedora, disruptiva, porque tu conocimiento te va marcando los límites. Bueno, sobre esto hay muchas teorías y es verdad que la inteligencia colectiva puede dar lugar a la creatividad entre personas de diferentes generaciones. No me cabe duda de que con el paso de los años nuestras habilidades van cambiando. Es decir, vamos adquiriendo la experiencia que efectivamente nos permite guiar y decir, bueno, pues este camino puede ser el más adecuado, o sea, lo que es la estrategia, pues seguramente que tenemos una mayor capacidad para diseñar estrategias, pero en otros aspectos, pues bueno, y con el paso de los años, pues esto se va notando, es indudable. Ahora, claro, yo lo que no entiendo es que de repente, de un día para otro, se apague la luz. Es decir, el cerebro no lo podemos desconectar. Puede ser que haya gente que sí, que realmente lleve esperando que llegue ese momento, pues porque tiene otras actividades, bueno, en su vida que le van a reportar mucho más de lo que le está reportando lo que está haciendo. Pero hay otra gente que realmente está muy feliz con lo que está haciendo y no tiene intención de bueno, saldrá de la universidad, pero esa persona seguirá leyendo, seguirá, obviamente, trabajando a su modo. Por ejemplo, hablabas de Robert Langer. Robert Langer tiene 73 años. Hace 3 años fuimos a celebrar su 70 cumpleaños a Boston, pues éramos cientos de personas. Dirige un laboratorio, bueno, pues quizás de los mejores del MIT y desde luego no se va a jubilar nunca. Lo que va a ocurrir es que, de hecho ya está ocurriendo, su nivel de dedicación va cambiando. Y bueno, pues es que son todos los ejemplos así. En la medida en que vas cumpliendo años, pues obviamente dirigirás menos proyectos, darás menos clases, número de clases, pero lo importante es la flexibilidad. Pero una vez más nos encontramos con una estructura muy hermética. Yo creo que sería muy importante que poco a poco evolucionásemos hacia esa mayor flexibilidad. De tal modo que efectivamente el número de horas de clases que puede dar una persona de 75 años
totalmente de acuerdo, no puede ser la misma de alguien que tiene 40, pero sí que la voz de la experiencia, y no solo en el ámbito académico, hay otros ámbitos, ¿no?, donde la edad, pues efectivamente, no tiene por qué. Pero dicho esto, creo que sí, que con el paso del tiempo tenemos que reducir nuestra actividad. Eso es innegable. No reconocer la naturaleza humana, ¿no? Bueno, pois vamos pasar brevemente, non? Llevamos unha hora e que algo de encontro. Gostame moito unha pregunta que nos fan os asistentes. Din, o que estades contando soa moi descorazonador. Pero, entón, di, por que merece a pena dedicarse a investigación? Sodes felices traballando cada minuto do día? Esta é unha pregunta para os 4. Bueno, cada minuto no, nos cuando tocan las rapidez de gestión. Entonces, claro, todo esto flipamos. No, pero claro, eu creo que tampouco, o sea, claro, falta contextualizar. As cousas, os problemas, eu penso que está ben visibilizalos porque, como falábamos, é a forma de mudar as cousas. Se non se fala dos problemas, pois non existen. Pero isto non quere decir que todos sexan problemas, o sea, falamos de algunhas cousas coa intención de melloralas e de promover o cambio. Eu, polo menos, sí que son feliz, non me imagino tampouco facendo algo que non teña que ver con investigación, desenvolvemento, trasladar coñecemento á sociedade, etc. Esta é a miña, o sea, non que ninguén se desmotive tampouco por isto, é a realidade. Francisco? A colación da pregunta, eu, para dar así unha pincelada, animaría a xente xoven que se interesa pois, investigar ou está interesado nun eido, nunha ciencia concreta, pois que se lance a piscina, que pruebe. Sempre vai haber tempo para volver atrás, para modificar, para cambiar, pero que o intente. Mas para deixarlo así un pouco con ese mensaxe positivo. Hai cousas boas e malas como en toda na vida, pero hai momentos para todo. Entón, se pode disfrutar mentre se investiga e tamén se pode incluso chorar cando se investiga, ¿no? María José? Sí, bueno, yo era lo que intentaba decir antes, que claro, estamos abordando una serie de temas en los que hay problemas y como dice María, hay que abordarlos, porque si no, no se sabe que hay problemas. Pero dicho esto, bueno, pues vuelvo a lo que dije al principio. Realmente yo me siento una persona afortunadísima por tener el trabajo que tengo, independientemente de salario y de toda la problemática que hemos mencionado, porque es algo, o sea, lo que es, e insisto, no es solamente el tener resultados de investigación, lo que es la formación del personal, para mí es algo tan gratificante que es que me cuesta trabajo entender que puede haber un trabajo que resulte más gratificante. Y si me lo permite, quiero añadir un punto final que tiene que ver con el momento que estamos viviendo. Lamentablemente, María lo decía también, algo que todavía nos falta aquí en España es la visibilidad de nuestro trabajo y particularmente el de las mujeres, pero la visibilidad en general de la actividad investigadora. Y a mí eso, la verdad es que me preocupa y a veces digo esto, jolín, es que realmente no se nos reconoce. Y a veces la gente no quiere hacer una tesis porque dice, no, es que eso es investigación, oye, eso es rarísimo, eso es... porque no se conoce bien. E incluso se pone en duda de que debamos investigar. O sea, oyes comentarios de, por ejemplo, ahora lo hemos visto con las vacunas, ¿no? Con COVID, bueno, pues ya lo descubren otros, efectivamente, ya lo descubren otros porque son los que tienen la financiación. Y quería un poco, ya terminando mi intervención, hablar del tema COVID. Se ha hablado mucho de los sanitarios, que merecen, vamos, mi mayor admiración. Pero se ha hablado muy poco de los profesores de universidad en particular y se ha hablado muy poco de los investigadores. Los investigadores lo hemos pasado francamente mal. Los que trabajamos en temas próximos a COVID, como es mi caso de las vacunas, realmente ha sido un estado de ansiedad permanente. Desde el momento en que fuimos conocedores del problema, ansiedad por intentar contribuir a tener una solución. Y nos encontramos, pues, ¿con qué? Pues con la falta de financiación. Intentas por todos los medios, es lo que digo, tantas convocatorias, nada. Los que no trabajan en ámbitos relacionados con COVID
lo mismo. Hicieron muchos de ellos un esfuerzo increíble por acercarse a COVID, aunque nunca habían hecho nada relacionado con inmunología, ni virología, ni vacunas. Y los que decidieron no apostar por COVID, sino seguir en su línea de cáncer, como puede ser el caso de María y otros tantos, pues lo tuvieron más difícil porque se desviaron los fondos hacia COVID, los pocos que había. Es decir, que realmente estos 2 años, me atrevo a decir, para los investigadores, ha sido un colectivo realmente, no me atrevo a decir, lo voy a decir, maltratado, pero la visibilidad ha sido nula de todo lo que llevamos haciendo. Si se habla, pues sí, que hay investigadores en España que hacen vacunas y tal, pero nada más, el esfuerzo, el nivel de esfuerzo no se ha visibilizado. De tal modo que, bueno, pues claro, la gente de la calle pues dice, vale, ¿qué vacunas estamos recibiendo? Pues las vacunas de los países más desarrollados desde el punto de vista investigador, los países que llevan décadas de trabajo para que ahora podamos tener una vacuna de RNA mensajero, décadas, billones. Y ahí es donde nosotros nos enfrentamos a esa situación de querer y de vernos incapaces. Pero por que merece a pena dedicarse a investigación? Bueno, eu estou totalmente de acordo con a exposición de María José. Pouco podo engadir o que dice. É certo que a visibilidade do investigador en xeral pues, non é a que o investigador moitas veces merece, pero é unha parte propia do investigador. O investigador ten que dedicar moitos anos da súa vida pues, a unha labor oculta que non está na prensa, sala a prensa. Me refiro ao investigador cando só teñen os resultados, pero senón a túa labora é unha labora, digamos, oculta e pouco visible. Pero a pesar disso, bueno, eu, por suposto que me considero unha persoa non só moi afortunada, senón, para mí foi un privilexio o dedicarme todos estes anos a investigación. E, ademais, pude observar que os cambios da ciencia en Galicia desde os anos 70-80 que empecé eu hasta hoxe son moi importantes, tremendamente importantes. É dicir, a miña perspectiva me permite ver que os cambios foron importantísimos en estes anos, non? Que tiveron a velocidade que fora necesaria, posiblemente non, pero os cambios foron moi importantes, non? E desde o punto de vista da sociedade, eu creo que a sociedade hoxe, a sociedade nosa, está moito máis concienciada sobre a necesidade da ciencia, sobre todo a necesidade estratégica da ciencia, non? Pero isto non evita pensar que ainda queda un longo camiño por recorrer, non? Os cambios dos ámbitos sociais en general en todo o mundo son especialmente lentos, non? E isto non o acusamos, esos cambios nos ámbitos sociais, non? Pero, sobre todo, cando a clase política, naturalmente, inda que están todos, en general, bastante convencidos do valor estratégico da ciencia, pero teñen que a súa programación sempre está moitas veces pensando no éxito electoral, que sempre é a curto, medio plazo, nunca a longo plazo, e isto, claro, sempre vai un pouco en detrimento da ciencia. É unha realidade que temos que asumir, non? Que temos que asumir. Pero, fora disso, eu creo que se está avanzando no bo camiño e, por suposto, eu me sinto satisfeito, afortunado e privilexiado por ser un investigador da Universidade de Galicia. Temos unha pregunta aí arriba. ¿Se escucha? No. Sí, que sí. Hola. Pero fala máis alto tamén, tío. A ver, bueno, muchas gracias por el coloquio, ha sido estimulante. Bueno, yo quería comentar ahora un tema que quizás es un poco tangencial para la realidad humana y tal, pero aprovechando un abanico tan amplio de experiencia y... En fin. Quería preguntaros qué opináis o qué pensáis de pagar por publicar, de la hegemonía de las editoriales, del sci-hub, la piratería, el libre acceso, así un poco outsider, digamos. Creo que María José, dada a súa posición como editora de revistas... Hablamos de este tema, sí.
el otro día, ¿debemos abordar este punto? ¿No debemos abordarlo? Sí, también es un tema un poco preocupante, no voy a ser franca. Es un tema preocupante porque efectivamente en dos aspectos. Por un lado, han proliferado las editoriales con ánimo de lucro, no, con muchísimo ánimo de lucro y con poca fiabilidad científica. ¿Vale? Se ha convertido efectivamente en un negocio. A ver, negocio es incluso para Nature, Springer Nature y para todas, el Elsevier y más, pero es que ahora han surgido muchas de origen desconocido que te invitan a publicar, que aceptan con poco rigor los trabajos, y esto está produciendo un estado de confusión que una vez más afecta sobre todo al colectivo de investigadores más jóvenes que se enfrentan a la literatura por primera vez y que realmente tienes que guiarlos muchísimo, decir estas revistas sí, estas revistas no, pero es un gran problema. Yo soy editora de una revista y tenemos muchísimas dificultades, creo que les afecta a todas, para conseguir evaluadores científicos pues de un cierto nivel, claro, una experiencia, ¿no? Entonces, por un lado está el hecho de que es un negocio y que en determinadas revistas aceptan básicamente cualquier artículo, pero incluso en las buenas revistas pasa un poco como con los proyectos, es que es dificilísimo encontrar evaluadores. ¿Por qué? Porque se publica tantísimo, que también, en mi opinión, debemos tranquilizarnos un poco, coger el slow mode del que se habla ahora, ¿no? Leer para llegar a esas ecuaciones, leer con calma, publicar menos y sí, creo que el sistema está en esa línea, en una deriva compleja que debería corregirse, esa es mi opinión. Juan Lema comenta, cando falábamos, dos problemas dos doutorandos, el di que no seu instituto, no Cretos, ten un programa no que cada doutorando que necesita un apoio un profesor ou profesora non pertencente ao seu grupo de investigación, no objetivo de axudar a resolver dúdas persoais. Entón, fala do papel do titor que actualmente se confunde co de director da tese, ¿no? Que hai un titor e hai un director da tese, que esas figuras existen, de feito, legalmente, ¿no? Entón, claro, ele fala da necesidade de unha formación específica de mentores. Entón, claro, fai unha pregunta, non? Que opinades sobre os sistemas actuais de mentorización na universidade? Alguén quer responder? Pero me da rabia volver a escribir, pero lo estoy moviendo desde la sociedad científica de la que fui presidenta. A ver, sí que es cierto que, como hablábamos antes, la figura del director de tesis, los directores de tesis, pues hay perfiles muy, muy distintos, ¿no? Pero que, aunque tengas un director de tesis con quien la relación sea muy buena y estés plenamente satisfecho, yo creo que el tener un mentor no directamente involucrado en tu trabajo está bien. Esto se está promoviendo mucho desde las sociedades científicas. Y yo particularmente estoy promoviendo pues este grupo de mentorship dirigido sobre todo a las mujeres, porque luego también hay particularidades que hay que afrontar con las mujeres. Pero sí soy muy partidaria del mentorship, de tener un mentor al margen de tu director de tesis que te ayude a enfocar los temas, no solamente científico, que también puede opinar, pero también, pues temas de la vida en general. Soy muy partidaria de esa figura, la verdad. Sí, algunas sociedades, por ejemplo, ASEICA, la Asociación También, Española para la Investigación en Cáncer, promueve un montón de mentorizaciones, pero hay para jóvenes, para mujeres y crean también estas redes de trabajo que yo creo que está funcionando muy, muy bien. Ojo, la figura de mentor no tiene por qué ser durante toda la tesis. Claro. Tú puedes encontrarte con un mentor este año y con otro el año siguiente. El mentor también te ayuda, mentora, te ayuda a establecer una red de contactos que también es muy, muy importante en ciencia. Es decir, que hay una serie de aspectos que sí, yo creo que las cosas van por ahí y en ese sentido muy bien. Como dice María José Rey, donde nos escribe, dice que a mellor sería necesario primar a formación ética para crear un grupo de investigación realmente efectivo. Esa parte ética para que a cosa funcione. Sí,
Sí, bueno, la ética tiene que estar presente en todo momento. Está ligada á crítica, o que falábamos antes. É esencial para a evolución, non? Neste caso da ciencia e de ti como persoa. Eso, inconscientemente, esa enerxía, no, que está detrás desta capacidade crítica, desta ética, é tangible, se ve. Non? Se é así, eso o que leva é a sacar o mellor de nós. Entón, creo que sí que é esencial, tanto a ética como a capacidade crítica en todos os eidos da educación, dende a base hasta a excelencia. Bueno, pois empezou Francisco falando, Francisco vai acabar porque levamos hora e media xa de debate, sobre todo se que nos están pola web, pois a que estea ainda conectada, xa se lle fai demasiado quizáis. Eu non teño máis que dicirte e agradeceros infinitamente que estiveres aquí. Foi moi enriquecedor, por lo menos para mí como asistente. Espero que a xente que está aquí, como a xente que nos está vendo pola cámara, pense o mesmo. Isto vai tamén quedar grabado, imagino, na página da Academia Galega, a que digo os parabéns por ter organizado isto, o profesor Semen Barro, por ter esta idea tan distinta e tan original. Espero que polo menos teñan percorrido a partir de agora nas redes. Moitas grazas.